Si hablamos del Orfeón Terranosa, hablamos de una institución compostelana que cumple 60 años. Son 6 décadas de historia, 6 décadas de música, 6 décadas de compromiso con la música, pero también compromiso con los compostelanos, porque anda que no han pasado compostelanos por el Orfeón Terranosa. Entre ellos, pues, permítame que lo diga, mis padres se conocieron en el Orfeón Terranosa, en San Francisco. Eran, pues me dicen, miembros fundadores, con aquel emblema que era el Padre Feijóo. Y que hoy queremos hacer un poquito de historia con el Orfeón Terranosa, porque este domingo a las 9 de la noche o 9 de la tarde en la iglesia de San Francisco se culmina este 60 aniversario con un concierto muy especial. Y hoy quiero, de una forma también muy especial, recibir en Onda Cero a don José Fernández, presidente de Orfeón Terranosa. Muy buenos días. Buenos días. Y también a don Luis Martínez, que es el director del Orfeón Terranosa. Maestro, buenos días. Buenos días. Bueno, 60 años, toda una vida, toda una institución, toda una historia en Compostela. Estamos fuera de micrófono, José, Luis, recordando a tantas y tantas figuras, a tantos y tantos compostelanos que han pasado por el Orfeón Terranosa, que, bueno, pues fue una idea, un compromiso del padre Feijóo, ¿no? Que inauguró este Orfeón y pues, emblema también de la historia de Santiago, ¿verdad? Sí, por suposto. Cumplimos 60 anos desde a fundación por o franciscano Padre Feijóo en decembro do ano 66. É unha institución importante non só en Santiago de Compostela, sino a nivel de Galicia, e pasaron moitísima xente ao longo de todos estes anos. O Padre Feijóo estuvo no Orfeón hasta o ano 84, que foi cando asumiu Miro Moreira a dirección do Orfeón. Miro Moreira estuvo hasta o ano 2020, en que asumiu a dirección por 2 anos Mateo Iglesias, e Luis Martínez, que é o actual director, que leva con nós en outubro fará 3 anos, perdón. Luis é, pues, o custodio de esa ilusión do padre Feijóo. Non sei se en algún momento se ve esa inspiración de Feijóo, non? Home, non sei se a inspiración de Feijóo, porque eu non cheguei a coñecer o padre Feijóo, pero desde logo a responsabilidade de coordinar a programación artística dunha institución como é o Orfeón Terranosa é unha responsabilidade que hai que subila aos ombreiros e asumila pois con valentía, con criterio, con formación, cunha capacidade que creo que hai que ter neste tipo de grupos que son amateurs, semiprofesionais, de lidiar entre o aspecto social e o aspecto puramente musical. Desde logo, síntome moi agradecido porque eu fun membro cantante do grupo desde o ano 96 e síntome moi agradecido de que me escolleran para este traballo. José, como foron aqueles primeiros anos? Porque, bueno, eu que me contaron os meus pais, que nos anos 60 foron a moitos concertos, mesmo foron a Madrid, Televisión Española, despois unha xira, tanto entrando xa nos anos 70 por Europa, mesmo chegaron a ir a Hispanoamérica, pero bueno, como foi este xerme? Como xurdiu? Vamos a ver, eu non coñecín tampouco o padre Manuel Feijóo, entrei no Orfeo no ano 94, pero o que sei foi o que me contaron membros fundadores que coñezo. Pois eu sí que o coñecín, era moi pequeno, era un home alto, estilizado, moi castrense case, verdade? Un home parte enamorado da música, porque moitas composicións son del, do pai Feijóo, non? Sí, hai 2 libros editados con música, con composicións do padre Feijóo. E o que me preguntabas, cando se iniciou o Orfeón, foron en decembro do ano 66, foron á Televisión Española, actuaron ali. Foi un hito, estaba Pepe Domingo Castaño, creo que tamén no Orfeón, por o que me contaron, actuaron aí, e despois hubo unha serie de xiras por Europa, en todas as capitales, Polonia, París, Alemania, etc. O que falaste da xira por América foi nos anos 90. O Orfeón estuvo durante un mes ca Xoven Orquesta de Galicia, que naquel momento dirixía Joan Trillo, e fixeron unha xira por América. Estuveron en Colombia, Venezuela, un montón de cidades e de países.
E como é hoxe o Orfeón, Luís? Pois hoxe é un grupo duns 40 e pico, 50 cantantes, xente de Santiago e da comarca, que segue tendo ganas de cantar, que segue tendo ilusión, que ten as mellores intencións e que, ademais, probablemente en comparación con coa tipoloxía dos grupos nos anos 70, ten máis formación, pero menos disponibilidade de tempo para ensaiar. É sabido, non, que polo que comentan, que na época de Feijóo se ensaiaba moitísimo, pois 4, 5, 6 días a semana. Hoxe en día non temos esta disposición, a xente ten unha vida laboral máis atarefada, e é un grupo encantador desde o punto de vista social, en canto a que reúne xente moi nova, con xente pois que xa está xubilada. En xeral, o que hai é un trato excelente entre todos os cantantes, e tamén moitas ganas de traballar e de facer proxectos novos. Cada vez que sacamos música nova adiante, pois a xente síntese moi satisfeita. Dende logo que 60 anos para un Orfeón é moito tempo, non? É toda unha historia, toda unha institución, ademais, en Santiago, porque está moi ben sellado. A igrexa de San Francisco, Orfeón Terranosa, a propia cidade. Pois mira, a semana pasada precisamente que estivemos actuando cun pequeno grupo na Real Academia Galega de Belas Artes, presentando o libro que acabamos de editar, que se editou co apoio do Instituto Cornide da Coruña, dos motetes de Marcial de Ladalid. Este ano cúmprese o 200 aniversario do nacemento de Ladalid. Falábanme na academia e decía: tedes que solicitar a medalla Marcial de Ladalid, que xa vos corresponde por idade. Iso quere dicir que 60 anos son moitos anos. E San Francisco, como edificio que acolleu a fundación do grupo, tendo en conta ademais que o padre Feijóo era franciscano, parecía, non, o lugar máis acaído para facer este concerto do 60 aniversario, no que ademais traemos un repertorio de música religiosa de excepcional inspiración lírica, pola tipoloxía, pola forma das composicións, pola estética desta música italiana da primeira metade do século XIX. Porque hai que lembrar que este domingo, entrada libre na igrexa de San Francisco, entrada libre, é o concerto co que se pecha este 60 aniversario, verdade? Estivemos xa, sí, abrimos o concerto en Rianxo, en abril. Continuamos no fantástico Mosteiro de Poio con un cheo de público, seguimos con outro cheo tamén en Monforte na fantástica Igrexa dos Escolapios, e agardamos que haxa outro cheo para pechar en San Francisco. Este domingo ás 9, entrada libre na igrexa de San Francisco, con un acento marcado italiano, verdade? Pois sí, escollemos como peza central un oratorio. Non é un gran oratorio, non é un oratorio de 4 horas de gran formato, é un oratorio duns 30 e tantos, 40 minutos, que se chama As 7 últimas palabras de Cristo na cruz, que creo que é a primeira vez que se interpreta en Galicia, para orquestra de cordas, coro e solistas, que ten unhas partes solísticas absolutamente fantásticas, con ese carácter lírico de Mercadante, que era un compositor especialmente de ópera, e unhas partes para coro moi exixentes, tamén con moito dramatismo, e que espero que lle guste á xente. E ademais, para rodear esta peza, traemos música de Cingarelli, transcrita desde a fonte directa no arquivo da Biblioteca do Duomo de Milán, estrea absoluta en tempos modernos, un motete duns 6 minutiños sobre o momento posterior ao que Cristo falece na cruz, este momento que temos visto relatado cantidade de veces na iconografía, cando están ao pé da cruz chorando a morte de Cristo, este momento que está en dúcias de frescos e cadros por toda Europa, pois sobre ese momento vai este motete. Cingarelli foi curiosamente o mestre de Mercadante, o mestre de Donizetti, o mestre de Bellini, foi un compositor que tivo máis importancia pola calidade dos seus alumnos que por el mesmo. E ademais traemos obras de Puccini, de Donizetti e de Arriaga, que é un compositor español que celebra tamén o 200 aniversario do seu nacemento este ano. Menú maravilloso, menú musical extraordinario e sobre todo pues con esa igrexa de San Francisco, que ese templo maxestuoso que temos en Compostela e que é tan picheleiro, tan compostelán xunto co Orfeón Terranosa, José. En fin, unha cita fabulosa, extraordinaria para
para esta fin de semana. Imagino que beberá moitísima xente, vai estar ateigada a igrexa. Si, eso contamos que vai estar ateigada. Agradecemos moitísimo a difusión que lle estás dando aquí en Onda Cero o concerto, e nos, en nome da Xunta Directiva do Orfeón, o único que podo dar é as grazas non só á cidade de Santiago, ao Concello, a todas as institucións que nos apoian, a Dirección Xeral de Cultura, e tamén de maneira especial quero facer fincapé no agradecemento á comunidade franciscana de Santiago, que sempre nos apoia, o superior da orden Fray Miguel de la Mata, que nos deixa a igrexa, todas as instalacións para mover un concerto deste calibre, pois é importante o apoio. Pues de aquí tamén enviamos un cariñoso saúdo a Fray Miguel de la Mata, que, bueno, queremos un montón, un gran amigo, Fray Miguel de la Mata. Este domingo, ás 9 da, iba a decir noite, pero que en verán ás 9 da tarde. Ás 9 da tarde. Ainda saímos de día do concerto. Aparte, non sei se virá moi día de playa, co cal é para quedarse aquí por Santiago, disfrutar dunha tarde compostelaneando, é un máxico fin de semana na igrexa de San Francisco co Orfeón Terranosa, porque, insisto nesto, José, porque forma parte do que a historia viva da propia cidade, historia propia de Santiago, porque tal como nos contaba Luis, verdade, son moitísimos composteláns, moitas familias de Santiago que están agora mesmo e pasaron ao longo de todos estes 60 anos polo Orfeón Terranosa. É parte fundamental da historia de Santiago tamén. Si, eso entendemos que é unha institución, por eso te digo, o apoio que temos, e sobre todo que encontrar sempre xente que pasou polo Orfeón, que ten un coñecido que estuvo no Orfeón, e sempre recollemos ese cariño hacia o Orfeón. Pois mira, Monchi e Rosita, que son os meus pais, Tino Federico, Las Gemelas, Gregorio, estou falando así de memoria, Pepe Domingo Castaño, Fray José, o que foi bispo de Lugo. Claro que son, perdónenme se me olvido de alguén. E despois cantidades, tamén moita xente profesional da música. Claro, iso é moi importante destacarlo. Grandes músicos que me gustaría que destacara Luis. Hoxe en día hai xente que está dando clase en conservatorios, que está facendo carreira solística, que está traballando en Galicia, fora de Galicia. O Orfeón foi, espero que siga sendo durante moito tempo, unha canteira para músicos notables que levan Santiago, que levan a cultura galega e que levan o Orfeón no seu corazón traballando nos mellores auditorios do mundo. Bueno, Emilio Santas Marinas creo que tamén estivo, creo. Estamos falando efectivamente. Está aquí axudando. Claro, tamén pues querido Emilio Santas Marinas tamén. Sí, claro, foi son moitos santiagueses. Foi presidente do Orfeón. Bueno, entonces ainda por riba con cargo, ademais. Sí, foi presidente. Pues querido Emilio, que tamén te queremos enviar un saúdo. Cada vez que recitas a moita xente de Santiago, a mí me dá un pouco de... Porque dices, oi, te olvidaste de tal. Pido perdón, se me olvidé de alguén... Ás veces é mellor non nomear. Verdad que sí? Ás veces é mellor. Pero son un imprudente. Claro, o medo que temos é non mencionar a alguén. Claro. Pero mira, para que te fagas unha idea como curiosidade. Sí. Hoxe hai profesoras de canto nos conservatorios Superior de Vigo, Superior da Coruña e no Conservatorio de Santiago, todas membros do Orfeón, e algunha delas incluso que entrou como nena no taller vocal infantil do Orfeón. Sí. Bueno, pois Maica Serrano tamén, le enviamos un cariñoso abrazo. Claro, que me está vindo xente... E moita xente que despois pasou ao mundo do folk, da música rock, que traballou noutros ámbitos moi diferentes, xente do mundo da xustiza, do dereito, xente do mundo da medicina. Sempre hai médicos no Orfeón. Nunca está de más. Mestres, mestras... Temos esa sorte. Temos profesionais liberais de todo tipo. É un entorno social riquísimo, e moitísima xente estranxeira que pasou polo coro, xente que estivo de Erasmus, que botou un ano, que botou un cuatrimestre, que estivo ali, xente que se achega a nós polos motivos máis variopintos e que sempre recibimos cos brazos abertos. Se me permites, Ramón, quería convidarvos tamén ao próximo acto que faremos, que ainda está sen presentar e que desvelamos hoxe aquí en Onda Cero, en primicia. O 21 de xuño, Día Europeo da Música. Como estamos de aniversario, como tamén nos gusta a festa, decidimos sair a cantar e a tomar uns viños. Iso quere dicir que imos facer un par de pequenos concertos de 25 minutos con música galega popular por un par de prazas de Santiago que aínda non desvelamos cales serán, pero que desvelaremos nas nosas redes sociais. Bueno, pois facemos unha cousa. Pois en praza que viñades pola radio as vísperas do 21 de xuño volvemos a... Chámanos e falamos.
Feito. E despois, si queres, emprazamoste a ti tamén a que veñas tomar un viño con nós. Hombre, eso feito. Se hai viño, aí estou. Maestro, moitísimas gracias por traernos o 60 aniversario do Orfeón Terranosa. Concerto este domingo ás 9 na igrexa de San Francisco. Director do Orfeón Terranosa, Maestro Luis Martínez, moitísimas gracias. Grazas a vos. Presidente do Orfeón Terranosa, José Fernández, moitísimas gracias e feliz 60 aniversario. Moitas gracias. Que haxa moita música, que é o importante é que sigamos adiante. Sen dúbida alguna, e aquí o contaremos. Felicidades. Gracias. É unha pequena homenaxe, sentido homenaxe, moi humilde homenaxe, pero con todo o corazón a Orfeón Terranosa, que forma parte da historia de Compostela.